precio amor ainda o máis frugal non é o mellor, é tradicional. Manteño o tipo na paixón. Todos aportamos, todos facemos cancións, todos facemos letras, nos gusta ensinalas, oi, a ver se me fas algo aquí, se me axudas tal, ou sea, é algo natural e algo que nos encanta a todos compoñer. O disco chamase Segundo Fogar porque buscaba porque vimos que as cancións, digamos, que podían ter un camiño común hacia a idea dun segundo lugar, deses segundos espazos que non son a veces a casa propia, non? Senón ese segundo lugar ao que chegas pois cando saes de casa, cando tes que deixar un traballo, cando deixas unha cidade, cando, non sei, deixas unha relación, cando... De alguma maneira este segundo disco ten que ver co que fomos experimentando tocando o primeiro. Sí que normalmente cada un trae unha canción, pero, por exemplo, neste disco surxiron cousas especiais. Non había nada forzado para seguir a estela do primeiro disco en cuanto a instrumentación. E incluso, aínda que normalmente sempre intentamos que non sexa así, nos últimos días, no estudo, cando estamos grabando, surxen cousas novas sobre as cancións e cambiamos cousas a última hora. Pero sobre todo temos moitas ganas de tocalo en directo, claro, moitísimas. Levamos tempos en tocar. Aparte de levamos tempos en tocar, claro. Apetecenos moito porque creemos que se van a levar moi ben estas cancións coas do anterior disco e que pode quedar un concerto moi chulo, moi guai, aparte con novos instrumentos. Ourense é a nosa cidade, non somos de aquí. Non somos un grupo que faga todo o rato referencias directas á cidade, aunque haxa cancións como, pois eso, Pabillón dos Remedios neste disco, que sí que fai referencia a un lugar concreto e conta varias historias. Pasamos os nosos mellores momentos xuntos tamén nesta cidade, en concreto probablemente neste bar, que é o Torgal. Está pasando moito que a xente está buscando referentes, é dicir, o referente agora é a lingua. Non é a música, por decirlo de alguna maneira. É dicir, entendimos que o que marca a composición é a lingua na que cantas. Eso é o que marca como vas a compoñer, porque digamos que as melodías están na lingua. Creo que hai un montón de bandas que están facendo eso, cousas moi diferentes e que nos facemos caso entre todos e que nos preocupamos uns dos outros, de alguna maneira, que nos cuidamos.